Parece que por aquí non quedou nin rastro de esqueletos. Pero oio algo. Unha especie de zumbidos. Ah, son abellas. Pois sabede que estes insectos, aínda que poden picar, teñen un gran valor porque son os causantes da polinización. Así que debemos protexer as abellas e non matalas. E agora ides quedar coa miel nos beizos cando vexamos danzar a estas abelliñas. Fixadevos nos seus movementos, canta armonía!